O Concello de Ribeira inicia a renovación do Parque de Sogos da Praza García Ballón. Trátase dunha acción complementaria ás obras de reordenación da Avenida do Malecón emprendidas coa axuda de fondos FEDER que veñen de concluir a falla de algún detalle. O Concello de Ribeira procede a renovación do Parque de Sogos da Praza García Ballón, unha actuación complementaria ás obras de reordenación do Paseo do Malecón que deu comezo coa desmontarse dos xogos existentes e a colocación dun pavimento de caucho continuo por toda a área recreativa, razón pola cal se iniciaron os traballos para avalar o espazo que permanecerá pechado un mes. O novo parque infantil terá capacidade para que un total de 140 usuarios de 0 a 14 anos poidan facer uso simultáneo dos xogos que ali se van situar, distribuídos en dúas zonas en función dos tramos de idade. Entre os elementos destaca un xogo especial en forma de nasa que foi especialmente deseñado para a cidade de Ribeira. Estará equipado con iluminación LED e incorporará un tobogán tubular de grandes dimensións, unha rampa de deslizamento, tres plataformas polas que a rapazada poderá ascender ou descender unha ou outra. Unha liana de ascenso, unha red inclinada de cuadrícula de trepa e unha zona de presas de escalada. Ademais, instalarase no García Bayón unha cama elástica con capacidade para catro usuarios, un gran domo capaz de albergar ata 25 cativos de 4 a 14 anos que levará a iluminación LED. Un balancín carrusel múltiple, tobogán en forma de barco para os máis pequenos e diversos elementos inclusivos pensados para persoas con diversidade funcional, como un pasadizo secreto e outro elemento figurativo, ambos customizados, ademais dun columpio. Compre informar por outra banda que as obras de ordenación da Avenida do Malecón están rematadas a falla dos seus detalles finais, tales como o pintado na zona onde estaba enclavada a antiga terminal de autobuses ou a colocación de distinto mobiliario e algún árbore ornamental a maiores dos aplantados. Executada pola empresa Canarga SL, a intervención estratégica na fachada marítima da cidade persegue o objetivo de priorizar o paso de peóns sobre o tráfico rodado, ademais de executar un carril bici para favorecer o transporte sustentable forma parte da EDUSI Mai Ribeira Atlántica 2020, financiada nun 80% polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional dentro do Programa Operativo de Crecemento Sostible e marcas na liña de actuación deste plan denominada Urbanización e Mellorado Entorno Urbano e Industrial.